Ola, sabías que o Sol delimita unhas zonas climáticas dentro do noso planeta, a Terra? Pois neste tutorial imos ver cales son. Comezamos! A Terra é un planeta do Sistema Solar no que ten lugar a vida dos seres humanos, das plantas e dos animais. Antes de nada, debemos recordar que é o clima. O clima son o conxunto de fenómenos atmosféricos que son comúns nunha rexión durante un longo período de tempo, por exemplo, 10 anos. Estes fenómenos atmosféricos son a chuvia, o vento, a temperatura e a presión atmosférica. Noutro tutorial anterior, vimos as partes da Terra e no de hoxe veremos os climas que hai nas diferentes zonas da mesma. Os paralelos, ou liñas imaginarias que van dun lado ao outro do planeta e que transcorren paralelas ao ecuador, son as que delimitan as zonas climáticas da Terra. Os paralelos do hemisferio norte son o Círculo Polar Ártico e o Trópico de Cáncer. No centro do planeta Terra está o Ecuador. E no hemisferio sur atopamos o Trópico de Capricornio e o Círculo Polar Antártico. Aquí os temos. Pois ben, posto que xa sabemos que os paralelos delimitan as zonas climáticas, imos ver cales son estas. Zona fría. Hai dúas, unha ao norte do Círculo Polar Ártico e outra ao sur do Círculo Polar Antártico. Zona temperada. Tamén hai dúas, a zona temperada do hemisferio norte e a zona temperada do hemisferio sur. A zona temperada do norte está entre o Círculo Polar Ártico e o Trópico de Cáncer. E a zona temperada do sur está entre o Trópico de Capricornio e o Círculo Polar Antártico. A zona cálida divídese en dúas partes separadas polo ecuador.
Sitúase esta zona cálida entre o Trópico de Cáncer ao norte e o Trópico de Capricornio ao sur. Dunha ollada, estas son as zonas climáticas. E por que hai estas diferenzas de temperatura? Hainas por algo moi sinxelo de entender. Imaxina esta situación. Temos dúas mazás. Según estas imaxes, nesta situación, os raios do sol dan na superficie da mazá de forma máis concentrada. Polo tanto, nesta zona fai máis calor. Esta é a zona cálida da Terra. En esta situación, os raios do sol non dan directamente na mazá, polo tanto fará calor, pero non tanto como na zona cálida. Esta é a zona temperada da Terra. E cando os raios tocan ou non tocan a superficie terrestre, estamos na zona fría. Esta é a zona fría. Dunha ollada, os raios do sol caen así. Zona cálida, zona temperada, zona fría. Ata aquí a clase de hoxe. E agora... tócache. Recorda o que vemos e completa co nome de cada zona climática. Vamos a recordar o de antes e vamos a contestar. Esta é a zona climática cálida. Estoutra é a zona climática temperada.
E a última, ou derradeira, é a zona climática fría. Moi ben! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!